A traxedia volveu sacudir a vila de Catoira. Un novo accidente de tráfico saldouse cunha vítima mortal. O falecido é un garda civil de tráfico que se dirixía cara a P9 para asistir a outro sinistro. A súa moto saíuse da calzada na EP 8001, atravesando o carril contrario e caendo na beiravía. El viña de Catoira para arriba, supuestamente iban para un accidente para a autopista. As causas do accidente aínda se descoñecen, pero as primeiras pescudas sinalan que puido deberse a un cegamento provocado polo sol. Pois pode ser por un deslumbramiento do sol, supuestamente, polo que se nos estuvera aquí contando tal, que pudo ser polo sol. Ata o lugar desprazáronse os servizos de emerxencia que nada puderon facer por salvarlle a vida. Nós estuvemos Protección Civil de Catoira, o GES de Padrón, 061 de Rianxo e tráfico, os compañeros del do traballo. O falecido tiña 51 anos, era natural de Ourense e residía en Ponteareas. O lugar no que perdeu a vida é un tramo que xa foi sometido a debate en varias ocasións pola súa perigosidade. Na estrada sucédense varias curvas e, segundo sinalan dentro dos servizos de emerxencias, xa se registraron varios accidentes. Sí, bastante, porque é un sitio onde suben todo gas para arriba. É un sitio de moitos accidentes, últimamente estaba habendo varios. De todos os sinistros que se deron últimamente, este é o primeiro que se salda cunha vítima mortal. Dende as diferentes administracións, así como dende a Garda Civil, xa mostraron as súas condolencias aos familiares, compañeiros e amigos.